tamén lle meto así conectores por medio. Consuncións, copulativas, así, vale? Senón sería unha canción así moi telegráfica, vale? Vale, depois tamén non contento con iso, tamén collo a veces un instrumento, por exemplo este, creo que lle chama guitarra, vale? E ten varias cordas, e empezas a contar desde abaixo, e ten 6 cordas e a veces uso varias, todas nunca, vale? Pero, bueno, vou metendo así, cambio tamén estes dedos, bueno, ao final así vai todo, vale? Bueno, esta primeira canción que vos quería tocar é unha canción que se chama rock and roll, porque é unha cousa que rock and roll me de conta que eu miro de forma moi diferente do resto da xente, vale? Non tío Jaime Sánchez, que é a cousa, vale? Entonces vai alá, vou cantar esta primeira canción que se chama rock and roll, vale? 1, 2, 3, 25, 14, 4, 8... Dar 20 voltas sobre un mesmo e non caer non está mal, pásase ben. Mirar secarse e a pintura unha pared tamén se ten o seu aquel. O punto bobo, o do festón, o macramé son relajantes, non sei eu. O músico solitario busca minas e os 100 pesos prisionarios danseñes. O rock and roll, actividades extraescolares, o é o rock. De veces máis do que de rock. Con tu corpo e contrario rock and roll. Hey, ho! Sopamos para non hacer ese verso do brazo a fin de mes e proclamar a lavadora no A ou no B e despois mirala. Pasei a tese os biosvados, o opustei buscar os surcos, os CDs, sacar os pelos dunha perna e polos na outra, iso sí que xa.